Ola, coñeces os protocolos? Dende AMPAS Galegas iniciamos unha campaña para pôr en valor estas ferramentas das que dispoñemos no sistema educativo. Nos vindeiros días chegará vos ao centro todo o material. Consta deste cartel, este marcapáxinas e este flyer. Pedímosvos que coloquedes o cartel nun lugar visible nos vosos centros educativos e que fagades chegar a todas as familias o marcapáxinas e o flyer. Contamos con vos. Ola outra vez. Agora vamos a presentar outra campaña que ven de AMPAS Galegas. Esta campaña fai referencia á atención á diversidade, seguindo a nosa filosofía dunha escola para todos. A campaña consta de dos cartéis. O primeiro, que fai referencia aos recortes que veñen sufrindo os centros educativos e que repercuten na educación dos nosos fillos. E un decálogo que fai referencia a que as aulas teñen que ser diversas, tan diversas como a nosa sociedade. Pedímos que, por favor, estes cartéis estén postos nos centros educativos nun lugar visible. Podemos contar con vos?